Outro asunto tratado hoxe no Consello da Xunta foi a pesca. Os propietarios de buques pesqueiros galegos poderán beneficiarse dun millón de euros en asudas para investimentos que fomenten a pesca sustentable. O Consello da Xunta analizou -os un informe sobre a convocatoria de 2019 de asudas a propietarios de buques pesqueiros galegos para investimentos que fomenten a pesca sustentable. A estas achegas cofinanciadas co Fondo Europeo Marítimo e da Pesca, a Xunta destina algo máis dun millón de euros. Poderán beneficiarse de lasos propietarios de buques pesqueiros con porto base en Galicia. O informe sinala que son os etos das achegas os investimentos para limitar o impacto da pesca no medio mariño e para proteser as especies. Tamén se poderán subvencionar actuacións que melloren as condicións de traballo e siene e seguridade dos buques e aquelas relacionadas coa eficiencia enerxética e a mitigación do cambio climático. Outros investimentos ao seto de asudas son aqueles que aumenten o valor engadido, a calidade dos produtos e a utilización de capturas non desesadas. Tamén son subvencionables os investimentos en servizos de asesoramento para fomentar a pesca sustentable. Así, a través destas asudas, subvencionas e actuacións como a modernización de buques, a subministración e instalación de hélices de manobra e a reforma das estruturas de abrigo na cuberta. Tamén equipamentos para os buques como dispositivos de salvamento e loita contra lumes, trases de supervivencia, equipamentos de navegación ou adaptacións en instalacións dos buques para mellorar as condicións higiénicas. As persoas interesadas en cursar solicitudes poden consultar os requisitos e a documentación necesaria na orde que publicará o Diario Oficial de Galicia nos próximos días. O prazo de presentación de solicitudes é dun mes contado ao día seguinte da súa publicación no DOGA.